Acompañada do alcalde Xoán Xosé Dieste, a secretaria xeral de Emprego Covadonga Toca visitaba esta mañá en Boiro a cooperativa Ría de Arousa. Alí puido coñecer de primeira man o funcionamento da cooperativa, que centraliza toda a súa actividade na nave de Abanqueiro, na que se sitúan tanto a depuradora como a cetaria e o criadeiro de ameixa. Durante a visita destacou a importancia de iniciativas como as que desenvolve esta empresa, que axudan a impulsar a economía social en Galicia. As cooperativas desenvolven unha actividade incuestionable polo que supón de fixar poboación no territorio, polo que supón de desenvolvemento económico. En este caso é unha realidade, unha cooperativa que leva moitos anos, unha cooperativa que fae ben as cousas e que ademais ten visión de futuro, unha cooperativa que quere crecer e consolidarse. É o que vimos a coñecer de primeira man, con tanto o presidente como o seu equipo xerente acompañados do alcalde de Boiro, e coñecer unha realidade de Galicia que son imprescindibles, como decíamos, para falar de emprego e para falar de desenvolvemento económico. A secretaria xeral puido coñecer tamén aqueles proxectos de futuro nos que traballa actualmente a cooperativa, que pasan tamén pola instalación dunha cámara de frío para traballar con produto conxelado e tamén a fabricación de latas de delicatessen de ameixa. Somos unha pequena empresa que cada día estamos indo a máis, como xa falamos antes non tiñamos para reparto nada, ahora temos 3 furgonetas, temos 2 puestos na Plaza de Abastos en Santiago, temos 6 traballadores en nómina, cada vez isto vai un pouquiño máis para adiante. Proxectos temos, empezamos traballando un pouco con Jalao, temos proxectos para unha cámara frigorífica de congelación e de frío e despois para outras cousiñas máis. Incluso estábamos pensando, chegamos a pensar algún día, si poderemos facer incluso algunha lata de delicateses de ameixa, que son un proxecto tamén a largo plazo.